Moitas gracias, moi amables. Gracias por vir. Estamos moi contentos de ser nós os que inauguremos este Jazz de Ría deste ano. Non podía ser nun sitio mellor. Esperemos que disfrutedes desta Orquestra Galega de Liberación. Todo o que ides escoitar esta noite non está ensaiado previamente, nin aprendido, nin composto, sino que vai ser todo improvisado no momento. Disfrutade.